por que comecei a escribir? Eu imagino que influiría moito o ambiente familiar. Ainda que meu pai non era moi lector, sí que comprendeu moi cedo que era moi importante ter libros na casa. Entonces, ao mellor non había moitos cartos para roupa e para comida, pero sí para libros. E de feito, os 8 fillos que tivo, somos 8 irmãos, pois salimos lectores voraces. Eu comecei a escribir de moi novo, ainda estaba na escola, aos 10, 11 anos, e imagino que como todos os escritores con poesía, escribindo pequenos contos. Pero eu creo que a pregunta no caso dun dramaturgo, non é por que comezaches a escribir, sino por que comezaches a escribir teatro. Xa que eu sempre digo que o teatro non é unha escrita natural, non é unha escrita ou innata como pode ser tanto a poesía como o conto. No meu caso, a explicación ven dada porque en Cedeira, de onde son eu, aterrou unha Fusa Guillén, que é unha actriz e directora madrileña. Eu daquela estaba ainda no instituto, imparteu un curso de técnica actoral e ao final do ano pois montamos e representamos unha peza de Chéjov. Como non tiñamos ninguna institución que nos apoiara, pois tuvemos incluso que pagar o teatro. Bueno, o teatro era cine, sala de festas, o que se chamaría hoxe en día unha sala de actos múltiples, no que fixemos a montaxe, o decorado, pois eran mesas, sillas que trouxemos das nosas casas. Así que o ano seguinte pois decidimos que tiñamos que conseguir cartos de alguma maneira, e o que se nos ocorreu foi presentarnos a un concurso de textos teatrais infantiles que había en Ferrol, que era o concurso de Xeración Nos, que convocaba a Mancomunidade de Municipios de Ferrol, e xuntámonos un domingo exactamente, pola mañá cedo no Faro. De feito, ela era a moza do fareiro, do Faro de Candieira, e comezamos a escribir a obra. Escribímola pois nun día. Tivemos sorte, presentámonos ao concurso e gañamos. E aparte de ter cartos, a partir daquele momento pois comezamos a escribir colectivamente, escribimos moitas pezas de teatro, e despois, ao longo dos anos, cada un continuou o camiño en solitario. E esa, de alguma maneira, foi a forma de comezar a escribir teatro.